Noia despediu esta fin de semana a súa feira medieval cun balance moi positivo. O Concello calcula que máis de 100.000 persoas pasaron polo casco histórico durante os días de celebración, clausurando así unha edición que resultou exitosa. A feira medieval volveu converter o centro histórico de Noia nun gran escenario ao aire libre, con centos de postos de artesanía e gastronomía, a animación continua e unha intensa participación veciñal. A procesión das antorchas na noite do sábado foi un dos momentos máis destacados dunha cita que pechou este domingo cun importante respaldo de público. Creo que o balance foi moi positivo, eso que foi unha feria especial porque concurriron varias situacións que xa non habían sucedido, en algunha ocasión si habían sucedido, pero non conxuntamente, non? Como é a final do Mundial de onte a noite, o tema da Dorna, que coincideu ca Dorna tamén, e as carrilanas, que o anterior ano non houbera carrilanas. Así que en algunhas ocasións da feira xa tuvo coincido as carrilanas, pero estes tres acontecementos, a verdade que fixeron que a feira fora nun momento un pouco máis excepcional que en outras ocasións. Pese a todo, creo que a afluencia foi enorme. Nós, ademais, temos un novo instrumento, que son as cámaras que temos de control de tráfico, e nos dan datos bastante obxectivos, non só cálculos estimados, e eu creo que a participación, podemos falar dunha participación de máis de 100.000 personas ao longo do fin de semana. O alcalde destaca tamén os cambios introducidos nesta edición, como a nova distribución de postos, a reorganización de algúns espazos e o reforzo da animación nas rúas, coa implicación de numerosos colectivos locais. Unha nova distribución dos postos que fixo que a sensación de aglomeración e tal fora un poquinho máis solta, máis áxil, creo algo que valorou todo o mundo moito. A decoración creo que tamén, polas expresións que nos chegan e as valoracións que nos dan, estaba máis bonita que nunca, según algunhas testimuñas, e a nivel de animación creo que houve unha animación como facía en moitos anos que non houbera, ou se é que chegou a ver ese nivel en algunha ocasión. Unha animación moi potente, casi continua durante toda a feira, onde ademais participou activamente xente de Noia, é un criterio que temos nós, que creemos que é moi importante, porque ademais é algo que le dá singularidade á feira. Outro dos aspectos destacados desta edición foi o amplo dispositivo organizado para garantir o correcto desenvolvemento do evento. Policía local, Cruz Vermella, Seguridade Privada, Servizos Sanitarios e Limpeza traballaron durante toda a fin de semana. Para que todo funcione relativamente ben, ou moi ben, eu diría que moi ben, porque funcionou moi ben, hai todo un dispositivo de seguridade, de limpeza, de coordinación detrás que é moi importante, con moita xente detrás. Para que a xente se faga unha idea, hai un reforzo de prácticamente 100 contenedores máis dos habituais solo dedicados á feira, e 3 recollidas especiais de basura. Unha empresa contratada tamén para facer recollida, temos todo o apoio de Cruz Vermella, todo o soporte sanitario de Cruz Vermella, unha ambulancia maiores privada contratada, seguridade, hubo policía local durante todo o día e durante toda a noite, máis 2 hasta 3 patrullas de policía local, e teño que estar moi agradecido de toda esta xente porque fai un traballo excepcional, como se veu no resultado, porque ao final non pasou nada na feira. O Concello considera que a feira medieval segue medrando e consolidándose como unha das grandes citas festivas de Galicia, cun impacto que beneficia tamén ao comercio e á hostalaría local. Eu creo que sí que é unha festa absolutamente consolidada, eu creo que é unha referencia autonómica, incluso diría, e, bueno, temos que seguir loitando por un poquinho máis e mellorar algunhas cuestións. Con esta edición xa rematada, Noia pecha 3 días de ambiente medieval e elevada participación. O reto, din desde o Concello, será seguir mellorando unha cita plenamente consolidada e que cada verán atraia milleiros de visitantes ao casco histórico da vila.